Moi boas. Hola, hola, boa tarde a todas. Boa tarde a todas e a todos. E boa tarde a ti tamén e agradecerte pois, que esteas hoxe nesta conversa que, aínda que hoxe en directo, pois vai escoitarse posteriormente pois no YouTube e no iVoox e nada, agradecerte que viñeras por aquí, que é verdade que xa tiña ganas de traerte, e máis especialmente dende que lín o teu libro hai un par de meses aí metido nun avión. Gracias a ti e a todas vos e todos vos e todes vos. Estou moi contenta de poder compartillar o que eu aprendín e o que un pouquiño está na publicación da Través. E nada, moitas gracias a ti por invitarme a estar aquí convosco. É un placer para min. Como comentaba xusto antes de que entraras, teño por aquí este libro teu, bueno, para a xente que estea escoitando este podcast posteriormente, estou a mostrar pois, o seu libro Un país a la gallega, Galiza no nodo franquista, un libro que vamos bueno, a analizar un poquinho hoxe, pero que tamén vamos a ir un poquinho máis alá del, non? Vouche presentar moi brevemente tamén para que non che coñeza e se cometo algún erro corríxeme, por favor. Bueno, és profesora na área de antropoloxía social, non? Na Facultade de Filosofía na Universidade de Santiago de Compostela, imparte docencia nas áreas de antropoloxía simbólica e antropoloxía aplicada o alumnado de grado de Filosofía, licenciada en Antropoloxía Social e Cultural, licenciada en Historia e Ciencias da Música pola Universidade Autónoma de Madrid e mestra especialista en Educación Musical pola Universidade de Vigo, non? Así é. Sí. Entre outras moitas cousas tamén. Bueno, non sei se moitas outras, pero, bueno, esas son as académicas. Supoño que todos somos moitas cousas tamén. Pois sí, eu sí que quería preguntarche, antes de entrar xa a fondo co libro, non? Un poquinho como xordeu a idea de investigar sobre esta temática, non? Sobre a presenza de Galiza no nodo franquista. Pois está esa parte da historia, que é a inicial da investigación, está recollida precisamente na introdución do libro. Foi prácticamente un encontro casual. Eu, cando o nodo entrou na miña vida, sabía o que era o nodo, por suposto. Eu nacín no ano 79, os meus pais foron nenos da guerra, ambos os dous, e digamos que na miña xeración todavía está moi presente a presenza do nodo e o franquismo en xeral. Ao final somos fillos da posguerra, digamos, non? Perdón, da transición, digamos, non? Posguerra non. Da posguerra, máis ben meus pais, non? Entón eu sabía o que era nodo, pero en realidade nunca o percibira de todo con claridade, porque mestúranse, nos creo, as imaxes que relacionamos ca tele coas imaxes do cinema. Entón, digamos que toda esa imaxe cinematográfica blanco e negro estaba un pouco mesturada e tampouco localizaba moito con claridade o nivelazo de arquivo que é nodo, en realidade. Entón, o momento no que aparece nodo na miña vida foi, como digo, casual. Eu era estudiante en Madrid, era estudiante de Historia e Ciencias da Música, como acabas de decir, na Universidade Autónoma de Madrid. Cando rematei, bueno, eu rematei a carreira ali, despois fixen antropoloxía tamén, mas no medio das dúas presentouse nodo na vida, digamos, non? E a situación foi que nun congreso o que eu asistín como estudiante, facendo a carreira, un congreso de estudios do folclore e do CIOF que se organizaba en Madrid, eu fun como alumna. E en todas as ponencias ou todas as comunicacións que houve naquel congreso que eu asistín, houve unha delas, que viña a cargo dunha traballadora e dunha especialista de cinema da Filmoteca Española. A Filmoteca Española é o organismo nacional, unha biblioteca nacional
de cinema e, por suposto, a súa localización está centralizada en Madrid. Ten moitísimo arquivo, non só ten Nodo, pero Nodo é un dos grandes arquivos que ten a Biblioteca Española e ten moitas outras películas que son de moito interese por se as persoas que nos ven e nos escoitan les poideran interesar. E nesa comunicación que fixo esa persoa, o que nos deu a decir foi: ei, persoas que estudades folclore, músicas tradicionais, etnomusicoloxía e persoas estudosas da música en xeral, atentos e atentas, porque acabase de abrir o arquivo Nodo a investigación. E para demostrarnos que Nodo era un arquivo de interese de estudo musicolóxico, púxonos uns cortes de Nodo que non nos dixo de que eran, en realidade. O sea, ela trouxo como unha especie de montaxe de 2 minutos de cine de Nodo, e nesos 2 minutos de montaxe víronse varias escenas, entre elas nós. Entre elas apareceu unha escea que se supoñía que era unha escea de foliada ou de festa folclórica galega, máis ben galaica. Pero eu tardei, pois non sei, imagínate que ese corte pseudo-galego foi de 40 segundos, imagínate que foi de 40 segundos, eu durante 20 segundos estaba atónita, totalmente atónita, mirando as imaxes sin ser capaz de localizar ou certificar que efectivamente aquilo que se representaba éramos nós, ou se supoñía que éramos nós. Entón, os 20 segundos dime conta de que sí, efectivamente, éramos nós, pola locución. E entón, evidenciouse unha brutal distorsión entre o que eu tiña na cabeza como propio e o que eu vía nese cinema que se supoñía que era unha representación de nós en algún momento do franquismo anos sin determinar. Entón, cando se produce unha distorsión tan clara, eu estaba estudiando musicoloxía, eu sempre fui persoa moi relacionada coa música tradicional, hoxe en día son antropóloga e etnomusicóloga de música da nosa tradición oral, non só dos fenómenos de folclorismo, sino de outros, cando se dá unha distorsión tan grande, xurde en ti unha desconfianza, e máis cando estás vendo cine franquista. Entón, no momento no que xurde a desconfianza, en realidad xurde unha pregunta de investigación que se resume en, que pasa aquí? Que pasa? É que isto, como se nos mostra, por que se nos mostra así, e que especie de produto folclorizado, raro, extraño, é isto que vexo eu e co que eu, por suposto, non me identifico. Pero unha das preguntas máis interesantes que se foron abrindo co paso do tempo é, espera, aquelo co que eu sí me identifiquei ata o de agora é o que realmente somos ou na miña perspectiva de min mesma tamén hai algo que é unha construcción folclorista. Entón, a primeira desconfianza foi sobre Nodo, pero logo houve moitas outras. Houve un proceso de construcción tamén, porque eu tiña perspectivas de carácter folclorista, probablemente ainda as teño hoxe en día. Entón, houve aí un diálogo que tuve que facer comigo mesma, non? E así xurdiu todo. Aí empezou todo o proceso de investigación. Me preguntan por aquí que era xusto a seguinte pregunta que tiña, e é que como explicarías en moi poucas palabras o que é o Nodo, para que non o saiba, para que nunca, sobre todo para xente nova que vai ver isto, que non sabe o que é. Pois o Nodo é o acrónimo de noticiario documental. E o noticiario documental, ou resumido Nodo, foi o aparato cinematográfico do réxime franquista. Basicamente foi o cinema oficial do réxime franquista, sí? Entón, Nodo, xa sabedes que a temporalización do franquismo vai dende a constitución do Estado franquista no ano 1939, despois da Guerra Civil, ata o ano 1975, novembro de 1975, cando morre Francisco Franco, o dictador. Entón, Nodo non nace o primeiro ano do franquismo, porque non todas as estruturas de Estado nacen
no momento mismo no que nace o Estado dictatorial, ni moito menos é un procedimento e son un proceso, pero si nacen estructuras básicas, vicesecretarías, etc. Non? Pois Nodo foi fundado como organismo cinematográfico por un organismo que se chama Vicesecretaría de Estado de Educación Popular. Eso significa que o cinema de Nodo, todo ese arquivo Nodo, foi un aparato cinematográfico de Estado e, concretamente, de Estado franquista. Fúndase no ano 1942 e a primeira emisión de Nodo nos cines foi no ano 1943, en xaneiro do 43. Esa emisión de Nodo nos cinemas españois foi de obrigatoria emisión en todos os cinemas españois, de colonias españolas e de territorios asociados a España, que había máis dos que temos hoxe, pero eso sería outra cuestión a tratar. Foi de emisión obrigatoria en pase previo a todas as películas que se emitiron en España no cinema durante 40 anos. A obrigatoriedade mantívose ata o ano 1976, de xeito efectivo. Polo tanto, a obrigatoriedade mantívose ata despois da morte de Franco, o cual tamén evidencia que as estructuras da transición teñen moito que ver co réxime franquista. E a produción mantívose, ainda non sendo de emisión obrigatoria, ata o ano 1983, que é un ano moito democrático xa. Entón, hai moita emisión obrigatoria, mas estivo tamén unha produción xa en menor medida de esos Nodo durante os anos da transición. E para que a xente entenda un pouco, cada un desos números de Nodo, os máis coñecidos son os que chamamos noticiarios. E son, basicamente, collages de noticias breves que non informan de nada, porque en realidade eran propaganda política directamente, con diferentes teselas, se falamos dun mosaico, teselas cinematográficas como imaxes cinematográficas de escasos segundos, de, pois, o mellor 15 segundos, 40 segundos, formando un número de 10 minutos, ¿sí? E esos números de Nodo eran obrigatorios en todos os cines españois en pase previo á película. E non había forma de escaparse diso, porque había control político sobre as persoas que asistían ao cine para asegurarse de que todo o cine estaba sentado na sala para ver o Nodo, igual que hoxe vemos os comerciais, os anuncios, pero podemos salir, entrar máis tarde. Antes, durante esos 40 anos, emitías o Nodo. E ademais que o Nodo non foi igual cando naceu, nin nos anos 60, nin incluso nos 70, non? Eu, por exemplo, que sei que levo moitos anos, dende que agora podemos acceder, non, na páxina CRTV, podemos ver como, sobre todo, nos noticieiros nos anos 40, ata o 45, sobre todo, hai moita noticia relacionada pois coa Alemanha nazi, coas batallas contra a Unión Soviética, vemos como logo xa anos despois empezan a falar xa dos Estados Unidos, hai aí que ti iso falas, non, do papel de Manuel Fraga, cando xa se empeza a falar do que o boom do turismo, de querer mostrar a España ao exterior, non? E logo, eu non sei si claro, os 60 xa, cando empeza a verse un pouco máis, pois, sobre todo de documentais, non? De mostrar a realidade as realidades que entenden que había en España, non? Sí, claro, o sea, en Nodo dase sempre unha contradicción constante, igual que no franquismo en xeral, O sea, en Nodo tuvo que resolver como permanecer sendo réxime franquista, pero como cambiar e que cambiar para ir sobrevivindo políticamente. Claro. Entón, Nodo é un reflexo cinematográfico moi interesante de esas pervivencias políticas, ideolóxicas, represivas, propagandísticas, estéticas, etc. E tamén é reflexo de todas as mutacións que foron necesarias adoptar para ir basicamente toreando crisis moi importantes que en varias ocasións fixeron tambalear
o réxime franquista. Entón, efectivamente, os anos do ano 42 ao ano 45, que donde todavía non perdera a Segunda Guerra Mundial o nazismo e o fascismo alemán, as noticias de Nodo son francamente nazis. Sí. Nazis e profascistas. De feito, mostran frente de guerra nazi en todos os noticiarios. É máis... E a industria española tamén, desculpa que te interrumpi, e a industria española aportando militarmente, non? Incluso a Alemanha nazi, que logo eso é algo que desmonta un pouco ese tópico de que España non... Sí, esa idea da neutralidade que se nos contou. Bueno, a neutralidade nin siquiera foi neutralidade bélica, porque efectivamente mandouse a un corpo teóricamente voluntario, pero bueno, voluntario máis ou menos, que foi a División Azul, a frente. Entón, sí, houve colaboración bélica tamén. E logo, por suposto, houve colaboración bélica a través de outras cousas. Por exemplo, os contratos de wolframio só se vendían a Alemania nazi, por exemplo, para facer armamentística. Entón, houve un momento, despois da Segunda Guerra Mundial, que as democracias internacionais dixeron, no, vos sodes un fascismo e vamos a intervir, porque sodes o último fascismo que se conserva en Europa, donde están chegando as democracias contemporáneas, bueno, as supostas democracias modernas, ¿no? E aí o franquismo tuvo que lavar a cara, e iso ves en Nodo, claramente, ves en Nodo. Cambia a estética, desaparecen as noticias de frente de guerra, obviamente porque tamén a guerra remata no ano 1945 e digamos que a cantinela empeza a ser esa idea de no, pero nosotros fuimos no beligerantes. Entón, xogas un pouco con esa idea de durante un tempo fomos neutral e logo fomos non beligerantes. E entón, pois efectivamente, os anos 45 son anos de noticiarios moi propagandísticos, moi na liña de legitimar a Franco como dictador absoluto, son moi políticos, son moi descarados en términos de, hoxe en día, de propaganda fascista, moito. Sin embargo, nos anos 50, con respecto á nosa imaxe, con respecto ao material cinematográfico que hai sobre Galiza, sí? Empeza a verse documental. E aí, eso é moi interesante, porque empeza a sernos a retratar. Porque nun documental, o sea, un documental é un exercicio cinematográfico moi diferente de un noticiario. Porque un noticiario son noticias propagandísticas, pero un documental documenta povos. Agora imaginadevos tamén como documenta povos o National Geographic. Entón, claro, unha cámara que grava aquí en Galicia, inda que non deixe falar nunca a ninguén, a ningunha persoa de aquí, pero unha cámara de Nodo que está gravando aquí en Galicia verifica unha realidade do que se supón que somos moi perversa. Entón, ese documental narra o que somos sin deixarnos a nós contar o que somos e, obviamente, escollendo unhas cousas de nós do que se supón que somos e deixando outras de lado. Entón, ten un sesgo terrible, digamos, non? E a partir dos anos 60, como tú moi ben dicías, coa entrada de Manuel Fraga Iribarne no Ministerio de Turismo e Información, que era común, turismo e información. E isto é moi importante, porque Nodo dependía do mesmo ministerio do que dependía turismo. Entón, Nodo convertiuse nunha plataforma de turismo. E toda esa estructura documentalista puxo o servicio do desenvolvemento turístico máis folclorista, máis estereotipante, máis costumbrista e máis territorialmente reducido a elementos de carácter folclórico tipo Cataluña, la sardana y la butifarra, Valencia, las fallas y la paella, Galicia, el pulpo, la lluvia y oh, qué bonita es. Y foise configurando o mapa dos estereótipos no territorio español que xa viñan operando en realidade, pero aí xa foi a plataforma turística lanzouse a por iso, non? E ese é o lugar no que todavía vivimos hoxe. E ademais que se vemos os vídeos ou non, os vemos simplemente, bueno, pues ver o que contan, pero sin analizar, sen profundizar neles, mesmo eu
teño comprobado, non, de ver que moitas veces pois no Facebook publicanse vídeos esa época, non? Mesmo poderíamos dicir que unha propaganda de Galicia estereotipada, pero positiva, non? Citan os celtas, que Galicia é moi fermosa, e incluso nalgúns citan os suevos, que é un lugar onde se conservan as tradicións, ou seja, quer decir, non é algo o que poidamos pensar de que están dicindo, bueno, os galegos son uns paletos, uns atrasados, non. O seja, incluso como que fan virtude de todo iso, non? Sí, de feito, o estereotipo constrúese a través de adxetivos calificativos positivos, pero profundamente estereotipantes. E, ao final, subalternizantes. Claro. ¿Sí? Porque si a ti se che construe positivamente como fermosa, virxe, inalterada, pura, o sea, son elementos positivos que ao final che deixan concretizado como pobo en lugares de subalternidade, que ademais aparecen sempre feminizados frente a unha España que aparece masculinizada, vigorizada, verticalizada frente a unha Galiza que se presenta poética, doce, virxe, vamos, como unha moza para desvirgar, prácticamente. E logo moi melancolista, choromiqueira, adxetivos calificativos prácticamente todos asociados ao femenino. Prácticamente todos. Entón, neste sentido, é moi interesante tamén, e voume permitir unha recomendación, Alexandre Pérez Vigo acaba de publicar en A Través un libro que se chama Do odio á parodia e no que analiza a construcción da galegofobia no teatro español do século de ouro. Lope de Vega, Tirso de Molina, Quevedo, Cervantes, e aí, efectivamente, a asociación de Galicia é profundamente negativa e galegofóbica. En nodo non, pero iso non significa que non haxa unha galegofobia e un afán de subalternizar e de colonizar e de desactivar cousas que teñen que ver ca diferencia cultural do territorio que é noso, non? Como, por exemplo, a lingua. Entón, faise un uso de todos eses elementos, incluso da lingua, faise un uso en nodo de todos eses elementos para facer un retrato poético, doce, choromiqueiro, porque o galego preséntase como un idioma apto para facer poesía, sí? Pero inapto para desenvolverse noutro tipo de contextos non poéticos, digamos, non? Entón, por exemplo, o franquismo adora a figura de Rosalía de Castro. Sin embargo, a de Castelao élle profundamente incómoda. Fártase de mencionar a Rosalía e versos de Rosalía en galego no nodo, pero non o escoitaremos nunca un de Castelao, digamos, non? Porque a perspectiva de Castelao é unha perspectiva política. E a perspectiva que se construiu de Rosalía, que é a que se construiu, que non é a Rosalía. Claro, eso iba, sí. Tampouco. Claro. A Rosalía que se construe é esa, porque é a que convén, digamos, non? Sí. De feito, claro, de Rosalía que chegou a todos os nosos días esa imaxe de Rosalía choromiqueira. Non se falan de a xustiza pola man, de castellanos e Castilla, ou incluso tamén de Castelao, que é algo que tamén chegou aos nosos días, que cando faleceu, non? Que decían nesa nota aos medios, que se falara do seu papel artístico e non político, non? Incluso a día de hoxe vemos como incluso dende algunhas institucións falan del como o pintor, médico, etc., pero non da figura política, non? Entón, que pasa? Que, claro, Castelao era a figura recente na propia época franquista e era máis complicado desactivar por o seu papel tamén que tivo no exterior, non? Pero, sí, efectivamente, así como diste, e o de Rosalía chegou completamente aos nosos días. Sí, para analizar, por exemplo, este tropo, esta insistencia sobre o melancolismo e o rosalianismo e o que teóricamente somos como pobo choromiqueiro, melancólico, poético, rosaliano, recomendo tamén outra lectura de A Través, que é de Elena Miguélez Carballeira, que se chama Galiza, un pobo sentimental, e no que analiza precisamente como se construe esa idea da Galiza feminizada frente a España masculinizada, como se construe tamén a Rosalía,
a literatura rosaliana, como se construe tamén a figura de Rosalía e como se convirte en epítome de toda a Galiza, nesa nai que espera, nesa nai chorosa, nesa nai sofrida, non na nai política, feminista, non, en absoluto. Entón, é moi interesante porque, además, Elena Míguelez Carballeira tamén toca como o mito do celtismo sirve, que tamén o usa o franquismo, como ben dixeches, a esta estructura tamén do sentimentalismo. E que, no seu caso, se toca con estudios con Irlanda, que ela ten feito no mundo das Illas Británicas, é máis complicado de tocar aquí, pero, vamos, que é un libro moito interesante para facer un pouco a lectura completa de toda esta cuestión da que falamos, non? Sí, eu tamén recomendar, xusto o ano pasado estivemos aquí mediante un proxecto sobre o Reino de Galiza, Alexandre Pérez Vigo, con quen falamos el sobre a galaicofobia, e aí precisamente víamos nos séculos escuros, no século de ouro español, como había xa ese, digamos, tópico agresivo, non de insulto, pero por outra parte, moitos eses tópicos que chegaron ao franquismo, non? Pero eu supoño que isto é como a lingua, quero dicir, a lingua non comezou a reprimirse no franquismo, simplemente o franquismo tivo unha política de Estado para liquidar, non? Pero esa viña de atrás. E estes tópicos, imagino que o franquismo en parte reproducía algo que xa estaba no consciente español dende moi atrás e que podemos ver precisamente nos traballos, Alexandre. Sí, pasa que no caso do franquismo a mí me parece moi importante destacar unha cousa, que é que Franco, que era o español máis grande de todos, ao final era galego. Ao final era galego. O galego máis grande de todos, pero ao final tú non podes, digamos, presentar unha estructura de estereotipos negativos de Galiza sendo franco galego. O sea, de alguna maneira había que reconducir o que era Galiza nesos estereotipos galegofóbicos dos que fala Alexandre Pérez. Había que reconducir esa imaxe da Galiza cara a outro lugar, pois, ao final, Franco iba a verse salpicado por esa idea de paleto, cutre, bruto, burro, ignorante, etcétera, etcétera, que está en toda a literatura que Alexandre Pérez destaca. Entón, había que construíla máis dende un lugar sometido, femenino, esforzado e sumiso. Sumiso. Entón, eso, a Franco, a figura de Franco, sendo galego, vaille moito mellor que a estructura que se viña dando do teatro español. Mas, en todo caso, a galegofobia é a mesma, digamos, inda que a construcción retórica dos adxetivos calificativos mude, en vez de ser negativa, é positiva, pero son dous polos da mesma realidade, da mesma consideración cultural de nós. Sí. E logo, en cuanto aos tópicos, eu polo menos é algo que levo comprobado estes anos en Orgullo Galego, hai xente que che di, bueno, pode ser que exageren un pouco, pero realmente hai un trasfondo de verdade, non? Que hai xente que che di, bueno, Galicia din que é chuviosa, pero claro, realmente é chuviosa. Claro, Galicia é verde, pero claro, é verde. Exageran a espiritualidade, pero realmente chegaron moitas crenzas ou un xeito distinto de entender a vida a nivel espiritual que chegaron a todos os nosos días. Entón, aí está, non? Mira, isto que propós a min parece interesantísimo porque é aí onde temos que empezar a dialogar co que nós sentimos, cremos que somos. Porque non é que non sexamos cousas que se relacionan con iso, por suposto, pero non só somos iso. E o mellor non queremos seguilo sendo e queremos ser outras cousas que decidamos nós. O mellor queremos ser baluarte de moitas outras cousas, por exemplo, de feminismo, que sei eu, por exemplo, non? Entón, o feito de que fósemos de certas maneiras non nos encadea a seguir sendo cousas que o mellor non queremos en absoluto. Pero, en todo caso, unha das cousas que a mí me ten xenerado máis inquietude é que hai moita xente que se ten
que ten sentido melancolía, e volvo á idea da melancolía tamén a propósito, que ten sentido certa melancolía do que somos ben do nodo. De, o que ti acabas de explicar moi ben. É que así somos un pouco, porcos, galiñas, xente en zocas. Claro, é que, Galicia era así total. Non se trata de que o que se mostre non sexa unha parte do que nós somos. Podemos ser ou puidemos ter sido así, ou podemos incluso querer seguir sendo así, senón que o problema está en como se narra o feito de ser así e por que só se escolle eso e non todas as outras cousas que tamén somos. Entón, eso que se escolle vai conformando a ollos do resto de España o que somos. Pero non só, senón que vai conformando en nós, vai construindo unha realidade en nós do que somos. E empezamos a relacionarnos con esa idea do que somos a partir desas imaxes. Ou vos non vos dades conta de canta xente vendo os anuncios do Gadis, de Vivamos como galegos, tío, é que así somos. Cando hai cousas totalmente inventadas, como un gaiteiro casi en coiros, en riba dun cabalo, cabalgando pola praia, ca jaita galega nun ombro. O sea, como que así somos? Entón, con que xogamos cando definimos o que somos e por que se escollen unhas cousas e non outras? Ou por que se incide tanto en que Galicia é verde? Bueno, Galicia é verde e Ourense non tanto. Claro. En Galicia chove moito e en Vigo chove moito menos que en Compostela. E temos un verán que xa lle gustaría moitos sitios no que non chove, quero dicir, que podemos pasar nos meses sin chuvia. Sí, exactamente. E na Galiza comese pulpo ou non, porque eu nunca comín pulpo todas as semanas na miña casa. O pulpo na miña casa sempre se comeu un día. E en Galicia comemos mariscadas? Eu nunca comín mariscadas na miña casa. Claro. O sea, a mariscada é un produto que non forma parte da nosa vida. O caldo si forma parte da nosa vida cotiá. Claro. Ou polo menos da miña, digamos, non? Pero todas estas outras cousas que se supón que somos, non somos tanto, Non somos un pouco de mariscada. Comemos froitos do mar? Sí. Pescamos? Sí. Comemos peixe? Sí. Vamos de mariscadas? Eso está construído en parte no nodo. A ver, quen ter cartos para comer marisco todas as semanas. Por exemplo, e esa idea de a bandeixa chea de mariscos é un produto construído, non? E, por exemplo, a imaxe esta que hai dende fora, non? De Galicia, marisco baratísimo, tamén un produto. Quero dicir, é unha idea que se creou sobre iso, non? De Galicia, marisco baratísimo, todo tal, os gallegos coméis marisco e... Mira, convídovos a atender, a poñer a antena, a chanar, cando pasedes, por exemplo, por Compostela, que xa sabedes que ten moitísimos problemas agora mesmo de afluencia turística e que hai unha conflictividade crecente. Si vivides ou vides por Compostela ou vivides aquí, convídovos a que cando camiñades por todos esos lugares que están tan cheos de turistas, vos fixedes do que falan. Porque falan prácticamente todos de comer. De comer. De comer. De comer. É como se nos comeran, simbólicamente falando, e beberan. É como se o país fose para ser comido e bebido, basicamente. Logo, o mellor non necesariamente se interesan por moitas outras cousas, non? Pero comer, beber. Entón, eso está nas conversas, non digo que sexades indiscretas de todo, pero facedes un pouco de antropoloxía de campo, cando teñades ocasión, vos fijadevos a ver de que falan. E falan dese estereotipo de que aquí se come mogollón e aquí, además, se come barato. E aquí, bueno, comer mogollón, aquí pasouse moita fame. Moita necesidade de moitas cousas. Pasa que, efectivamente, no mar péscase, na terra plántase e vas tirando. Pero claro... Pero eso de que comemos marisco, eu
En Vigo, cantas veces hai anos, a xente maior que che decía, pois se cando eu era pequeno, eso botábase nas leiras, ou iba pos porcos. O sea, eso de que os gallegos llevamos comiendo marisco dese antaño, bueno, un pouco... e ademais, eu co que comentas, non? Claro, ti cando te importa o teu país, cando queres... cando pelexas polo teu país, pola túa xente, cando amas, digamos, que ves as cousas igual dun xeito máis positivo do que realmente é, non? Pero eu moitas veces penso, sobre todo porque tiven a sorte de coñecer sitios pois, como a Bretaña, Escocia, etc., non? Sin querer mitificalos, que eles tamén teñen os seus problemas, non? Pero logo ves ali certas cousas e diste, hostia, pero que igual non somos tan bonitos como en todo como non lo creemos. Quero dicir, igual, no sentido de que igual os nosos montes son un parque industrial para as eólicas ou para as madeireiras, non? Ou igual a arquitectura que se promoveu no país nas últimas décadas non é o que nos pensamos. Ou igual, eso, pois, os lumes, bueno, todas estas cousas que foron configurando e están configurando a nosa paisaxe, non? Pois igual non é tan bonita como nos pensamos. E é algo así. De feito, vou a recomendar outro libro. E os outros dous son ensaios académicos. O de Alexandre Pérez e o de Elena Migueles son ensaios, son sesudos, son libros moi bons, que se aprende moito, pero son sesudos. E este outro que vou a recomendar, estando documentadísimo, está escrito por un periodista, Miguel Anxo Murado, e ten unha escritura super fácil e maravillosa de ler, que se chama Outra idea de Galiza. E outra idea de Galicia vai deconstruindo tópico tras tópico, tras tópico, tras tópico, pois esta idea de, pois Galicia é verde, sí, pero non en Verxel. Pois en Galiza chove, pero tiquití, tiquití. E unha das cousas que toca é precisamente que, por exemplo, a paisaxe, a idea da paisaxe coa que se nos relaciona é a fermosura. E os nosos montes, efectivamente, pois venderase a idea da fermosura, pero a idea da fermosura son fragas que en moitas ocasións non se defenden. E o resto do monte convírtese en un monte a extractivizar. Vense xa con eucalipto, con macroparques eólicos, con minas de ceo aberto, etcétera, etcétera. É dicir que na nosa paisaxe natural hai cantidade de cicatrices que evidencian que somos un pobo en conflicto, non ese pobo pacificado, verde, bonito, paisaxísticamente maravilloso de los ríos e o Camiño de Santiago que se mostra nos spots turísticos. Non, a Galiza ten cicatrices, rajas, a AP9 é unha delas, os montes cheos de eucalipto son outras, os lumes todos os veráns son outra, as marcas de chapapote que todavía persisten nas praias polo Prestís son outra, todos esos elementos que forman parte da nosa paisaxe en conflicto non están en nodo, nin están nos spots publicitarios, porque o que terían que mostrar é unha cara da Galiza en conflicto e en maltrato tamén, e en maltrato. E esa idea da Galiza non se contempla. Esa idea non. Tampouco se contempla que, cando se construíu a AP9, moita xente do noso país saliu a defender as súas terras, os seus montes, comunidades de monte. Ana Turbau, fotógrafa catalana, deixou rexistrada en foto todo ese conflicto social que nós loitamos, e senón nós, as nosas aboas e os nosos avós. Entón, esa idea nós temos unha imaxe de nós de que non somos conflictivos, de que somos pacificados, de que somos sumisos, e esa é unha idea máis que se construe de nós. Sí. Que ademais somos todo o contrario. Hai pouco, bueno, hai uns anos xa lía, non? Que, por exemplo, as movilizacións a folga xeral do 2012 en Vigo, en proporción á poboación, eran das máis grandes de toda Europa. Entón, quero dicir, é un exemplo, non de moitos, pero incluso eu penso moitas veces, cando vou pola AP9 de Vigo a Coruña, por exemplo, vexo paisaxe e digo, é que isto non é bonito. O sea, e non pasa nada por decir, isto non é bonito, isto é unha industria ao aire libre. Non é bonito, e non todo é
os Ancares, por dicir algo, que os Ancares tamén teñen os seus problemas, e incluso cando se fala, bueno, de recuperar, quero dicir, recuperar como era antes a paisaxe, no? Pero que donde hai tantos eucaliptos agora, antes todo eso era monte baixo. Quero dicir, con os nosos montes non é algo antigo que veña intocable dende hai séculos, o sea, tuvo unhas grandes transformacións no século XX, porque tú ves moitas fotos e comezos do século XX de moitos montes e iso era todo monte baixo, a mediados do século XX, pois, comezaron estes grandes repoboamentos, non? Entón, quer dicir, é un monte que está en transformación e que mostra tamén o que diste, hai unha loita política aí detrás de todo iso. E social, e de comunidade, e de xestión do territorio, e de moitas cousas, non? Entón, por exemplo, a min unhas cousas que tamén máis me ten inquietado, sabedes esa idea que se ten construído do feísmo galego, sí? De evita o feísmo galego, construe con materiais non sei que, non sei cuánto. No rural, pero na cidade non. Sobre todo no rural, efectivamente. Sobre todo polos lugares polos que pasa o Camiño de Santiago, vamos ser honestos tamén. Entón, esa idea que se construe de nós, do feísmo, tamén é unha idea construída. E, por outra banda, perdona, pero eu teño dereito a ser fea. Sabes? É dicir, que se son fea, reivindico o meu dereito a ser fea, porque se son fea tamén o mellor son fea por algo. É dicir, que se construo o valado da miña finca con alames, é porque o mellor non teño medios económicos para facerlle un empedrado super bonito, sí? Porque neste país tampouco é que a moita xente lle abunden os cartos. A moita sí, pero a moita outra non. Entón, o noso país e a nosa xente sempre foi xente de buscar solucións como se pode e de tirar para diante. Son bonitas? No. Resolven? Sí. Teñen dereito a ser? Pois mira, é que senón, e esa tiranía de la belleza, esa tiranía do fermoso, esa tiranía de poñer o teu muro super ben cuidado cando non tes cartos apenas para chegar a fin de mes, tal e como ademais están os tempos, para poñerlle un encalado super bonito na casa porque a túa porta pasa casi polo camiño. O sea, en base á beleza ou non feísmo da Galiza, prodúcese moitísima injustiza social, económica e política. Entón, hai que ter moito ollo tamén con ver como, tío, de verdade, a xente tamén que non ten criterio ningún, mira que horror, hai que analizar cada caso. Claro, sí. Porque non todo responde ao mesmo, non? Entón, esa idea do feísmo de, bueno, sí, vale, feo, cicatrizado, maltratado, dividido, como pode ser a AP9, ou barrios enteiros nas cidades porque pasa un corredor, como pode ser a Conxo, ou outros, non? Ou Teis, en Vigo, é bonito? Claro, non. Pero que ten? Que facemos con el? Claro. Pero moitas veces tamén sobre o rural é unha visión externa, non que se concibe o rural como un parque, como algo bucólico no que tes que ver todo perfecto, quero dicir, e é un pouco así, eu nese sentido tamén fun aí aprendendo moito, non? E eu eso vindo nun exemplo moi claro nos Ancares, cando che din a xente darí, sí, as pallozas moitas están sin teitar, están cunha chapa de uralita, é terrible. E din, pero claro, as institucións non fan o que teñen que facer que mantelas, entón nós, antes de que caen, lle poñemos unha chapa de uralita, porque non temos 100.000 euros que é o que custa teitar unha palloza. E non son eses 100.000 euros iniciais, é que logo todos os invernos hai que arranxala. Entón, non temos esos cartos. Claro, un matrimonio de 70, 80 anos, coas pensións que hai en Galiza, onde saca 100.000 euros para teitar unha palloza. Claro, pero, sin embargo, pensamos a priori que a xente aquí non ten nin idea, maltrata o patrimonio, e non é iso. É que, para min, esa idea da paisaxe ten que ver con as persoas que queren disfrutar da paisaxe, ou sea, vivila dende fora, aínda que estén aquí. Pero o que se vive non é paisaxe, o que nós vivimos é territorio. A paisaxe é daquel que nos mira dende fora.
A idea da paisaxe, para min, é unha idea daquel que observa dende un lugar externo. Aí xurde a paisaxe. Pero o que nós vivimos, porque é o noso, non é a paisaxe. Nós o que temos é un territorio, en certas condicións. Entón, defender ese territorio, defendese de... O sea, obviamente, eu non estou dicindo que haxa que facer calquera cousa en calquera lugar e de calquera xeito, en absoluto. Pero a antropoloxía debe servir tamén para, efectivamente, ver como se poden resolver ese tipo de conflictos sin que fracturen, digamos, nin den unha idea de nós que está pacificada, e cando digo pacificada a propósito, e que se presenta sometida a todas esas, a todos esos ítems. O sea, Galicia ten que ser fermosa. Modelo tipo de fermoso, Ancares e Fragas do Eume. Logo deféndense máis ou menos, porque cuidado cos Ancares. Por exemplo, o Caurel que ardeu enteiro hai un ano e medio. Un ano, sí. Entón, é todo moi bonito para un spot publicitario, pero quen apaga os lumes? Quen vai cas brigadas? Quen asegura brigadas? Quen paga as brigadas un ano enteiro? Entón... Os veciños agochados nos galpóns para logo apagar os lumes para que non se xara a Guardia Civil, por exemplo. Exactamente. Toda esa idea bucólica, todo ese bucolismo, está no cine dos 50. No cine dos 50 está todo ese Galiza, cerdos, vacas, gallinas, vino del Ribero, e gente que come comida primitiva e cosas así. E eu queria preguntarche moi rápido, para pasar as últimas preguntas, que aí no que influiu moito tamén no baile tradicional, na música, etcétera, tamén a sección feminina, non? Claro, si. Ahora mesmo vimos de falar de que en realidade, por exemplo, o monte é todo eucalipto. Se quitamos o eucalipto, sería Monte Baixo. Entón, se quitamos o eucalipto e deixamos Monte Baixo, o mellor non nos gusta de todo, Entón, que pasa? Que o mellor non sabemos exactamente quen somos. O mellor non sabemos como é o noso monte, o mellor non sabemos como é o noso folclore, o mellor non sabemos como é a nosa música tradicional, porque todo ben filtrado, digamos, non? Ou construído. Entón, con respecto á tradición musical, é moi interesante, porque o que Nodo mostra nas súas imaxes non é tradición musical. Non. Eso fano os libros que publica a Central Folke, eso fano investigadoras e investigadores, compiladores que levan recollendo material dende hai moitísimos anos, eso faino o apoio no Museo do Pobo Galego, aí é onde están os arquivos, onde podemos ver o que fixo Dorothy Schubar, fixo Antón Santamarina. Nesos documentos é onde podemos ver o que sí somos musicalmente. O pobo que somos musicalmente. O pobo que somos folclóricamente é o pobo que mostra Nodo, e non só, porque o folclorismo non é único a Nodo nin o franquismo, en absoluto. O folclorismo xa era anterior ao franquismo e é posterior ao franquismo, e hoxe en día vivimos na época do folclorismo, inda que non sexa un folclorismo tan franquista. Entón, efectivamente, as estructuras que filtraron o folclore, e concretamente as que se mostran en Nodo, son tamén estructuras do Estado. Por exemplo, coros e danzas. Coros e danzas foi un organismo femenino de encuadramento cuasi militar. O que pasa é que as mulleres non podemos ser militares, temos que ser outras cousas. Pero os coros e danzas foron a sección folclórica da falange española, da sección femenina de falange española. Entón, nesos coros e danzas, fíxose unha deportivización, disciplinarización, fíxose violencia sobre os corpos das mulleres principalmente, porque os organismos eran femeninos, foron solo femeninos hasta moito adiante, logo nos 60 aceptouse a participación masculina tamén, entón foron estructuras de encuadramento corporal, foron estructuras de dominación masculina, foron estructuras de folclorismo hiper heavy, foron estructuras de hipergalaiquismo a través da música. Entón, se
todo o que vimos falar do monte, do marisco, se o marisco efectivamente é unha construcción, o folclore galego de traje regional tamén. De feito, o traje regional non existe. Non existe un traje regional de Galicia. Eu sinto decir algo así tan heavy, creo que ademais hoxe xa temos unha serie de reflexións que hai 10 anos non tiñamos. Entón, o traxe regional como construcción pechada, igual que a mariscada, non existe. É unha construcción tipista e folclorista que se mostra de nós. Co paso dos anos, o traxe documentouse moito máis e temos documentación de vestimenta moito máis a caída desa imaxe da saia vermella con líneas negras, con medias brancas, dengue e camisa con lacitos vermellos se eras solteira, con lacitos negros se eras viúva, que non sei se sabedes esta simboloxía, pero bueno, os laciños que levábamos no puño de folclórica, se eran vermellas, simbolizaban ser solteiras. Se eran negros, simbolizaban ser viudas. Se eran brancos, simbolizaban ser casadas. Entón, bueno, este tipo de historias todas, efectivamente, ocurren no folclore de sección femenina, por exemplo, e non só, porque nas agrupacións folclóricas, que son marciais, onde a marcialidade é como moi deportivizada, tamén ocurren cousas que teñen que ver coa dominación, con estructuras moi machistas, etcétera, etcétera. Entón, eso non pervive o modelo folclorismo franquista, porque é máis elegante hoxe en día, pero perviven estructuras bastante graves, a meu ver. E pensas que todo isto, este papel que tivo a respecto do folclore, o franquismo, influiu posteriormente no sentido de eu, noutras conversas que tiven aquí con xente que se introduciu na música xa a finais dos 70, nos 80, especialmente de estilos alternativos, rock, daquela, punk, etc., decían que eles, toda a xente do seu entorno, vían precisamente como algo negativo a gaita e todo iso, porque todo o que eles transmitía o franquismo e o nodo daquelas. Entón, que asumían toda esta escena non musical nova de novos estilos tamén en parte porque era algo distinto e rompedor co que se lles viña a trasladar anteriormente, bueno. Claro, porque a imaxe que se construiu a nivel folclórico de nós tamén é unha imaxe profundamente cutre, manida e fatal, o sea, é fatal. Entón, eu entendo que durante moitos anos, e hoxe en día tamén, haxa un rexeitamento cara a esa imaxe musical de nós. Eu, de feito, tamén a vivo, tamén a teño. Entón, hai certas cousas, por exemplo, que me doe ver, Inda, de feito, podería falar de programas de televisión actuais como el Got Talent. Non digo máis, pero bueno. E de vídeos virais e rollos así. A min doeme. Entón, entendo perfectamente que durante un tempo estilos musicais, ademais contemporáneos, de peña nova, relacionada con movimentos alternativos, punkis, aos que lle gustaba o rock and roll, o punk, e o jazz ou outros estilos, dixeran, eu apártome desta imaxe, pero en realidade non é que se apartaran do que somos musicalmente, e que do que se apartan é desa idea musicalmente. O que pasa é que durante moitos anos, e hoxe en día eu penso que todavía aínda, creemos que nós somos esa imaxe musical e do que nos temos que convencer é de que non o somos. É dicir, a imaxe que nós somos musicalmente está nos sitios que indiquei antes, nas señoras de Toutón que organizan a pandeiretada e o serán de Toutón, nas informantes que ten Xulia Feixóo, Guillermo Fernández, eu nos libros que publica Central Folk. Eses son os nosos gaiteiros, zanfoñistas, pandereteiras, tocadoras de percusión de man. Esa é a nosa tradición oral. Esas son as nosas músicas e a nosa tradición musical. E a outra é unha construcción folclórica. Pode ser máis digna ou menos digna, pero entendo perfectamente que se sinta un rexeitamento, porque como para non sentilo. Ti, por exemplo, que editaches o libro das pandereteiras semens, supoño que o que representaban as pandereteiras semens era radicalmente distinto ao que se ensinaba no nodo, non? A resposta breve é sí, de feito é a outra cara da moneda, pero logo pasan cousas.
porque concretamente as pandeireteiras de Mens formaron parte dunha agrupación folclórica coruñesa no final do franquismo que tamén son moi interesantes precisamente por iso, porque sendo mulleres de tradición oral totalmente, si formaron parte do primeiro universo e circuito do folclore dos anos 70, 80 galego, cando se revificou esa idea do folclore galego. Entón, elas son un lugar no que mirar ambas. Sí. Sí. E pensas, por exemplo, na música actual, quero dicir, nós vemos que na música actual agora hai grupos trap, hip hop, bueno, eso, dende diversos grupos, non? E vemos como se está mostrando unha música en galego diversa, que non é só a gaita e a pandeireta, pero a vez pensas que esa diversidade pode ser folclorizada tamén, quero dicir, vemos como... Folclorizante, sí, por exemplo, vemos... eu moitas veces cando vexo comentarios, non, de grupos de xente que igual non é galega, non, pero tamén, pois como pode ser de, non sei, Baiuca, Tanxugueiras, Boianca Costova, ves que incluso hai tópicos nos comentarios sobre estilos que non teñen nada que ver co que se facía hai 100 anos, non? A min, os procesos creativos que nos leven musicalmente cara a outros lugares parecenme maravillosos. Eu non incido tanto niso. O que me preocupa máis é como se utiliza de maneira digna, de maneira respetuosa, de maneira non extractivista, non capitalista, non para conseguir enriquecerse a través de medios da industria musical máis mainstream. Eso preocúpame moito máis que agora mesmo haya xente facendo electrónica mesturada con música tradicional. Eso pareceme unha maravilla. E eu pensaba que era imposible hai 10 anos. Sabes? O sea, eu que hoxe en día os rapaces bailen muiñeira con montra ou bailen electrónica con muiñeiras ou jotas da Saliboria e de Baiuca, bueno, eso me pareceme unha maravilla, pero hai que analizar cada casuística, hai que ver desde que lugar se enuncia, si é respetuoso, como se integran os arquivos, si se utilizan arquivos de informantes tradicionais, si están ben citados, si hai permiso de uso, porque hai que ver que unha muller que xa non vive e que quedou gravada nun arquivo xa non pode decidir se tú a usas no teu disco musical. Entón, hai que ver como elaboras ferramentas de carácter ético para poder utilizar esos materiais hoxe en día. Agora, procesos creativos, bueno, a primeira en ser criticadísima por hereje neste país, por facer cousas distintas, foi Mercedes Peón. Mercedes Peón, sí. É unha institución internacional tamén da música tradicional galega. Sí. Entón, a min, os procesos creativos todos, eu nese sentido animo a todo o mundo a revisar o seu purista interior. Que todos temos, e todas. Que todos levamos. Sí. E é moi complicado quitalo de enriba. E xa para rematar, porque son as 9, eu quería preguntarche, bueno, que chegou de todo isto aos nosos días, porque eu, por exemplo, hai uns documentais da televisión española sobre Galiza, sobre os Ancares, o Courel e tal, que xa vin hai uns anos, que eu pensei que eran do Nodo, pero logo cando vin a data eran de 1984, e reproducían o mesmo patrón, exactamente o mesmo que había no Nodo, non? E incluso a día de hoxe, pois podemos ver eso, anuncios publicitarios en supermercados e moitas outras cousas que seguen o mesmo patrón. Entón, que chegou a nós, en nós e a día de hoxe? Moito. Chegou, está por todas partes. Está nos spots publicitarios, nas cartas de restaurantes de Compostela que poñen nos platos a categoría a la gallega. Xa. Como se iso non fose noso de todo, non? A la gallega. Está en nós mesmas, na idea que nos temos do que somos, no que non sabemos
que non somos. E está nos medios de comunicación todos os días, na promoción turística que se fai, na idea preconcebida que traen de nós as persoas que nos visitan todos os días. No discurso político tamén, non? Discurso político, na instrumentalización que se fai dos patrimonios culturais múltiples. Está, a última vez que o vin, eu nas miñas palestras e conferencias levo exemplos nodo de onte, sin ser nodo, para que se me entenda. Entón, poño paralelismos polémicos para que se vexa nodo nun anuncio de televisión, nun anuncio do YouTube ou nun programa de televisión. Para pechar, se vos parece, vou vos a poñer o último exemplo que me indignou profundamente. Que foi que, non sei se sabedes o que pasou hai unha semana e media ou dúas, no Got Talent. Foi un grupo de rapaces, un grupo de moitos rapaces noviños, adolescentes e rapaciños pequenos, bailar o Got Talent. E deben ser alumnos dunha escola de música moderna, de músicas urbanas, de baile urbano. Entón levaban un espectáculo de baile urbano que eu non vin, o primeiro non o vin, só sei que vin a segunda proposta que fixeron. A segunda, o sea, pasaron unha eliminatoria e na segunda proposta que fixeron, estos rapaciños son de Narón, creo, da zona de Fene ou Ferrol, por aí, zona Ferrol. E estos rapaciños, na segunda proposta, levaron tamén unha proposta de baile urbano con saias regionais sencillas de colores, vermellas, amarelas, cas líneas negras típicas, foron vestidos de peregrinos, foron con mochilas e cunchas de peregrinos, con chubasqueros, con paraguas, etc. Levaron unha estructura estética, bailando moderno, urbano, que tiña que ver ca nosa imaxe folclórica. E sabedes por que o fixeron? Porque o xurado, na primeira fase, a crítica que lle fixo foi moi bien, pero moi pouco gallego, La próxima vez tiene que ser máis regional, para hacer un homenaje a vuestra tierra. Mi madriña, pois, si entón... Pasou hai 15 días, podes buscalo, Got Talent, galegos, non me acordo de como se chama o grupo, pero se metedes Got Talent, gallegos, viral, a vos salir as dúas actuacións. Pero que interesante é ver as críticas, porque aí é onde está a información. Sí, porque... Sí, pero... O mellor que poden todo o que fan. Claro, claro. Sí, sí. E que ademais... Por que teñen que ser tan galegos? Que pasa? Que se non van de galleguitos non son galegos? Claro, Ou non nos fan unha digna homenaxe aos galegos? Ou como é a cousa? Que para ser galegos teñen que ir cun bogavante nunha man? Claro. E con anécora. Sí, é que se o pensamos, levado ao extremo, eso é como se vai un rapaz que é de Camerún e lle din, no, mira, tienes que ir con la lanza, el tigre, e no, o sea, é exactamente o mismo. E é imperdonable porque é colonialismo. Bueno, efectivamente, nós... Pero isto igual tamén é colonialismo. Exactamente. Exactamente. Nós tamén sufrimos unha estrutura de carácter colonial. Claro, claro. Sí, sí, sí. E que ademais, se lle preguntas a moita xente de Compostela, pois igual o que quere facer coa Concha de Vieira co traxe de peregrino é queimalo, claro, porque está sufrindo as consecuencias, non, deste camiño de Santiago, que xa non é camiño de Santiago, senón que é un produto comercial, entón, claro. En definitiva, está en todas partes, sí, sí. Ver onde está en nós e ver como poder deconstruílo con humor, con dignidade, con botalante, sin autoodios, mirando para diante, decidindo o que se quere ser e o que non se quere ser e conservando o que somos patrimonialmente, lingüísticamente, culturalmente, territorialmente, aceptando todos esos lugares que se supoñen que non somos, pero sí somos. O sea, como por ejemplo, feos e maltratados e chapapoteados e tantas outras cousas. E pelexóns tamén, que aquí a loitar somos tamén do que non hai. Xusto comentan por aquí xa para rematar, turismo agresivo, monocultivo e eólicos. Es fan o noso país. Na Mariña, por exemplo, ven verde, pero non saben que non nada diso é bo.
E logo comentan por aquí tamén que en algún día haberá que investigar tamén todos os tópicos que hai producidos, entendendo o contexto de época, por exemplo, nos movementos regionalistas e nacionalistas do século XIX e comezos do XX, non? Que eso daría para outra... Esos foron os primeiros movimentos a construir esa imaxe folclórica. O que pasa é que a construíron por diferenciación política. Claro. As razóns que moveron esa construcción foron outras, pero o folclorismo está presente, por suposto. É que se deron en todos os movimentos nacionalistas europeos nesa época, non? Entón, pois, bueno, nada máis, iso che non vai a ser que che deixen encerrada aí, senón eu tería moitísimas máis preguntas e nada, agradecerte por unha parte pois que estiveras hoxe nesta conversa, recomendar tamén pois a xente que nos está a ver este libro Un país a la gallega, Galiza no nodo franquista, que se non me equivoco está xa na segunda edición, non? Así é. E nada, recomendalo porque é moi interesante. Eu a única crítica que lle faría é que o Gallá fose máis grande porque a min encantoume. Foi unha lectura, xa digo, rapidísima, pero que ten moitísimo trasfondo e que deixas tamén moitas tarefas para logo, para investigar pola nosa conta en enlaces do nodo, non? E para seguir estudando tamén a futuro. Sí. E nada máis, eso, agradecerte novamente que estiveras aquí e nada, seguimos en contacto pois para falar no futuro outra vez, que hai moito máis do que falar, non? Cando queirades, foi un placer moi grande. Grazas por convidarme e para calquera cousa fico aquí, vale? Sede libres. Graciñas, obrigado. Obrigada. Chao.